Un Nadal máis, as vivendas mellor decoradas da Pobra terán premio, cunha nova edición do concurso de embelecemento de balcóns e fachadas, impulsado dende o Concello. Dentro da campaña Volta ao Nadal, voltan as caramiñas. Como ben sabedes, este concurso o obxectivo que ten é sacar o Nadal á rúa e ao mesmo tempo pois embelecer o que son a nosa vila, tanto o centro urbano como son as parroquias. Decir que é unha campaña, unha actividade que ten moitísimo éxito, cada vez o ten máis. O ano pasado foron alrededor de 50 fachadas as que participaron no concurso. Seguindo a dinámica da anterior convocatoria, repartiránse uns 2.100 euros en premios, que serán en formato de vale caramiña, para poder canxear nos establecementos da localidade. Imos a ter un único premio con 600 caramiñas, 600 euros para consumir no comercio da nosa vila, e despois vai haber 5 premios que serán un por parroquia. As persoas interesadas en participar no concurso terán de prazo ata o 2 de decembro para formalizar a súa inscripción. Deben enviarse a través de correo electrónico a través de promocioneconomicapobra@gmail.com. Nestas solicitudes debes especificar o nome e apelidos da persoa de participante xunto co seu documento de identidade e tamén o enderezo do balcón ou fachada xunto coa parroquia e tamén un teléfono de contacto. O plazo límite para apuntarse é o día 2 de decembro. A partir desa data, ata o día 6 de decembro é o prazo que damos para que as vivendas estean efectivamente decoradas e como proba imos necesitar que envíen outro correo electrónico con polo menos 2 fotografías a partir desa data para que o xurado saiba que efectivamente pois as vivendas participantes están xa decoradas. O fallo do xurado que determinará os gañadores coñecerase o día 11 de decembro.